Fernando Redondo, alcalde de San Amaro, confírmase como candidato a alcaldía nas eleccións de maio. A Corporación do Concello do Carballiño celebra mañá xoves unha nova sesión plenaria cunhas mocións da oposición. O Cineclube proxecta esta fin de semana o filme belga Un pequeño mundo sobre o acoso escolar, con tres pases. O Carballiño celebrou hoxe o Día da Muller cun acto institucional con todos os colectivos e centros escolares. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falando das vindeiras eleccións de municipais do mes de maio. Sabemos xa algúns candidatos confirmados e hoxe coñecemos algún outro. Por exemplo, o actual alcalde de San Amaro, Fernando Redondo, confirmou a súa candidatura para presidir este concello. Comeza a carreira para as eleccións municipais do 28 de maio. Algúns candidatos dos concellos da comarca xa anunciaron a súa postulación. Hoxe, falamos tamén co actual alcalde de San Amaro, Fernando Rodríguez Redondo. El tamén confirmou que será candidato á alcaldía polo Partido Popular, buscando a maioría para poder gobernar. O meu concello está cheo de vida, inda que hai moitos que parece que en vez de axudar a que este concello teña vida e que este concello prospere, poñen paus. Por desgracia, temos compañeiros dentro da Corporación Municipal de San Amaro que o único fan é poñer paus e trabas. Desde aquí anuncio que este alcalde e este equipo de goberno seguiremos traballando en prol e na mellora dos veciños de San Amaro. Eu vou a presentar as seguintes eleccións, aspiro a obter a maioría suficiente para poder gobernar, que non volva a pasar nada como pasou na anterior legislatura, e tanto eu como o equipo que me acompaña, seguir facendo iniciativas como esta, iniciativas que promocionen o noso concello, iniciativas como a primeira festa de fin de verán, o primeiro festival celta que se fixo en colaboración co concello de Irixo, que foi impresionante, a primeira degustación do viño novo de San Amaro, un entroido como o que acabamos de ter a semana pasada, que foi impresionante, e agora esta ruta a cabalar. Fernando Redondo e o seu equipo seguirá traballando e pelexando por mellorar a condición de vida dos veciños de San Amaro. Recordamos que Redondo xa foi alcalde e perdeu este posto nas últimas eleccións a causa do pacto entre o Partido Socialista e Xuntos por San Amaro. A coalición púxose en risco por disputas internas e o Partido Popular recuperaba o goberno o 25 de outubro do 2021. E seguimos falando de política. Mañá xoves o Concello do Carballiño celebrará unha nova sesión plenaria ordinaria. Neste caso, os puntos da orde do día recollen as mocións da oposición exclusivamente. Contámoslles cales son. A Corporación do Concello do Carballiño reúnese de novo mañá xoves en sesión plenaria. Poderán seguila dende as 9:30 da mañá, como sempre en directo, a través da nosa canle. Entre os puntos da orde do día, atópase unha moción do Bloque Nacionalista Galego enfocada en impulsar medidas encamiñadas a defender os dereitos das mulleres e promover a igualdade. Por parte de Espazo Común, levan dúas mocións. Unha delas pide a recuperación do Carrase e o seu entorno e outra delas pide que se recupere o control do servizo de recollida do lixo. Por parte do Partido Popular, debaterán a situación do proxecto de ampliación do Gran Balneario. E o Partido Socialista do Concello do Irixo presentará unha moción para o vindeiro pleno na que piden que se creen franxas secundarias nos bosques para evitar así o impacto dos lumes. O Grupo Socialista do Irixo insta o Concello á creación de franxas secundarias de seguridade de bosques autóctonos fronte ao lume nos pobos. Faino a través da presentación dunha moción para o seu debate no próximo pleno. Lamentan os socialistas que remate o inverno sen que o grupo de goberno poña en marcha unha soa iniciativa para facer fronte aos lumes do verán. Aseguran que existen graves carencias de medios que xa se puxeron de manifesto no incendio que afectou o concello en xuño de 2015 e tamén este pasado verán do 2022.
Esta fin de semana tenemos cine de novo, cas proxeccións do Cineclube. Neste caso, tenemos nos o venres tamén o domingo. Traen un filme belga, Un pequeño mundo, relacionada precisamente co acoso escolar. Esta fin de semana, o día 10 e o día 12 de marzo, o Cineclube proxecta o filme Un pequeño mundo. Ambientada no mundo da infancia, contanos a historia de Nora, que ao entrar en primaria descubriu o acoso ao que sometido no colexio o seu irmán maior, Abel. Levou o premio Fipreski no Festival de Cannes, foi a candidata aos premios Oscar por Bélxica, nominada nos premios Goya a mellor película europea, nominada nos premios do cine europeo, foi presentada tamén no 2021 no Festival de Ourense OUF. Foi a película que representou a Bélxica na carreira polos Oscars, que finalmente non acadou. É unha película que se estreou, por exemplo, no noso país, tivo unha preestrea no Festival de Cine de Ourense, onde obtivo o premio da mellor película. É unha película centrada no mundo da infancia, centrada na escola, e unha película que aborda o acoso e sobre todo, aborda, digamos, o difícil que é a veces facer fronte a ese acoso por parte dos nenos e incluso do propio entorno afectivo deses nenos que son acosados. Non? Eu creo que é unha película dura, pero tamén unha película imprescindible, non? Unha película que fai pensar, que fai reflexionar e que eu creo que é un pouco, digamos, creo que é unha película que sería de obrigado visionado para os adolescentes, para os nenos, é dicir, unha película que fai pensar moito e fai darnos conta a veces de que os nosos comportamentos, que creemos que moitas veces non son máis que unhas bromas, pois en moitas ocasións teñen consecuencias moi complicadas e moi difíciles para as persoas que sufren esas bromas e eses comportamentos. Non? A película, creo que é unha película que dura hora e media, pero unha película tremendamente medida, non? É dicir, unha película que diríamos nin lle falta nada, nin lle sobra nada, non? É dicir, é unha película concisa, que vai ao gran, e para mí é unha gran película, creo que é unha das mellores películas do ano 2021 e de feito así, pois bueno, foi recoñecido en diferentes festivais, foi recoñecido polo público, foi recoñecida pola crítica especializada como tal. Teremos neste caso tres pases, os dous habituais dos venres, ás 8 da tarde en versión dobrada o castelán e ás 10:30 en versión orixinal subtitulada e outro pase o domingo día 12 ás 7 da tarde en versión dobrada o castelán, como sempre no auditorio Manuel María do Carballo. Esta fin de semana temos dous días cine, neste caso para poder ver unha película belga. A película chamase Un pequeno mundo, Playground. ¿No? Teremos entón cine tanto venres nas sesións habituais de 8 da tarde en versión dobrada ao castelán, como de 10:30 en versión orixinal subtitulada, como tamén o domingo repetiremos a 7 da tarde pois a proxección en versión dobrada ao castelán, un pouco para ter unha terceira oportunidade de ver unha película que creemos que é unha película tremendamente interesante e das mellores que se fixeron no ano 2021. Non? Foi a película que representou a Bélxica na carreira polos Oscars, que finalmente non acadou. É unha película que se estreou, por exemplo, no noso país, tivo unha preestrea no Festival de Cine de Ourense, onde obtivo o premio da mellor película. É unha película centrada no mundo da infancia, centrada na escola, e unha película que aborda o acoso e sobre todo, aborda digamos, o difícil que é a veces facer fronte a ese acoso por parte dos nenos e incluso do propio entorno afectivo deses nenos que son acosados. Non? Eu creo que é unha película dura, pero tamén unha película imprescindible, non? Unha película que fai pensar, que fai reflexionar e que eu creo que un pouco, digamos, creo que é unha película que sería de obrigado visionado para os adolescentes, para os nenos, é dicir, unha película que fai pensar moito e fai darnos conta a veces de que os nosos comportamentos, que creemos que moitas veces non son máis que E hoxe é día 8 de marzo e o Día Internacional da Muller.
Este é un día dedicado á loita pola igualdade, á participación e o empoderamento das mulleres en todo o ámbito da sociedade. Foi promulgado polas Nacións Unidas en 1975, pero realmente celebrouse moito antes. A súa orixe ascende ata 8 de marzo de 1857, cando centos de traballadoras textiles dunha fábrica de Nova York manifestáronse en busca da igualdade salarial con respecto aos seus colegas e mellores condicións laborais. Desafortunadamente, isto saldouse con 120 falecidos a mans da policía. E o Carballiño celebrou precisamente este día, o Día da Muller, co seu conmemorativo acto institucional no Salón de Plenos. Neste acto, ademais de ler un manifesto mediante ese Departamento de Igualdade do Concello, tamén se contou coa participación de todos os colectivos da vila e tamén cos centros educativos. Dende o Departamento de Igualdade do Concello do Carballiño organizaron o acto institucional para conmemorar esta data, o Día da Muller, celebrado hoxe no Salón de Plenos. Contaron que a participación do goberno local, os grupos da oposición, os colectivos da vila e os centros educativos. A concelleira de Igualdade, Guadalupe Sobrado, foi a encargada de ler o manifesto. Son moitos os avances conseguidos, pero persisten as desigualdades. A discriminación e a violencia contra as mulleres polo feito de selo, ante este feito non caben mornezas e non é entendible ser neutrais. O 8 de marzo foi proclamado o Día Internacional polos Dereitos da Muller pola Organización das Nacións Unidas en 1975. Desde entón é un día de celebración polos avances que conseguimos ao longo da historia e de reivindicación polo que nos queda por alcanzar en materia de igualdade entre mulleres e homes en todos os ámbitos da vida. Estivo acompañada polo alcalde Francisco Fumega, quen manifestou que esta é unha loita do día a día. Tamén anunciou que como pequeno xesto fomentarase a incorporación de máis rúas adicadas a mulleres no Carballiño. Simplemente darvos a benvida, decir e reafirmar, como facemos todos os anos, que a loita pola igualdade non é unha loita dun día, é unha loita de toda unha vida, unha loita de ir pouco a pouco. Esas grandes mulleres que tivo Carballiño, as que quedaron moitas no tinteiro, terán o seu recoñecemento no que é o Rueiro Municipal, as próximas rúas que vamos a nomear van ser con nomes de mulleres, para tratar tamén de ir igualando en todos os aspectos da vida. Calquer detalle pequeno é moi importante. Fixemos grandes conquistas, unha das principales é a económica. Sabedes que, independentemente de ser homo ou muller, sin liberdade económica, non hai posibilidade de ter outro tipo de liberdades. Nesa brecha vaise gañando e vais avanzando. Onte mesmo aprobouse unha lei que permite, pois, xa non como consello, sino como obrigación, ir equiparando os soldos. Eu creo que é o camiño que temos que seguir. E nada, animarvos a seguir traballando, a seguir tendo conciencia e, sobre todo, a seguir progresando e buscando unha sociedade máis xusta. Participou neste acto o alumnado dos centros educativos do Carballiño, o Bodia Familia, Cruz Vermella, Aspadisi, Asdifica e as asociacións de mulleres. Tamén tivo lugar a actuación da batucada do Conservatorio de Música do Carballiño. Agora deixámoslles algunhas imaxes deste acto que ademais poderán ver completo despois deste telexornal. Somos una, somos todas. Somos invencibles. Somos tímidos. Somos frágiles. Somos diferentes, somos iguais, somos persoas. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá xoves teremos de novo choivas, mesma situación que nos seguirá acompañando para os próximos días. As temperaturas seguirán mornas. Teremos no Carballiño 8 graus de mínima e 16 de máxima. Na capital do Ribeiro tamén esperamos choivas para mañá 9 graus de mínima e 17 de máxima.
E isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos de que a farmacia de Garda para os vindeiros días será de Ignacio Estela Fontaíñas, na rúa Rosalía de Castro, número 20. Nos volvemos de novo mañá con máis información e recordamos de que mañá poderán seguir en directo a sesión plenaria do Carballiño a través da nosa canle. Pasen moi boa noite. Fernando Redondo, alcalde de San Amaro, confírmase como candidato a alcaldía nas eleccións de maio. A Corporación do Concello do Carballiño celebra mañá xoves unha nova sesión plenaria cunhas mocións da oposición. O Cineclube proxecta esta fin de semana o filme belga Un pequeño mundo sobre o acoso escolar, con tres pases. O Carballiño celebrou hoxe o Día da Muller cun acto institucional con todos os colectivos e centros escolares. A mí...